O muiño roula roula. O muiño é roulador. Volta as augas do regato en murmurio cantador. O muiño roula roula e non deixa de roular. E coas augas do regato o rodicio fai cantar. O muiño é cantador. O muiño é cantareiro. Volta notas musicais ás ondiñas do regueiro. O muiño moe e moe. Nunca deixa de moer. Que as ondiñas do regato con canción se fan mover.